No día a día, todos nos facemos moitas preguntas sobre unha morea de cousas. Os científicos son as persoas que se adican a resolver todas esas dúbidas e preguntas. E como o fan? Pois usando o método científico. O método científico consiste nunha serie de pasos ordenados que nos permiten atopar respostas acertadas a esas preguntas que nos facemos. Estes son os 6 pasos. 1. Facémonos unha pregunta. 2. Procuramos información. 3. Propoñemos unha resposta. 4. Observo ou experimento. 5. Analizamos e sacamos conclusións. E 6. Difundimos os resultados. Neste tutorial nos centraremos no primeiro paso, facémonos preguntas. Para explicalo, partiremos dun caso práctico. Imaxina que atopas na rúa unha pedra con forma de estrela. A partires de aquí, comenzarei a formular preguntas. Pregunta 1. Que é isto? Pregunta 2. De que está feito? Pregunta 3. De onde procede? Pregunta 4. Cando apareceu aquí? Pregunta 5. Por que apareceu aquí? Despois de facernos estas preguntas, xa podemos seguir co paso 2 do método científico. Buscamos información. Porén, hai que ter en conta que non todas as preguntas se poden resolver con método científico. Por exemplo, as preguntas sobre os gustos persoais non poden resolverse por este método. Tampouco as preguntas que teñen que ver co que nos parecen as cousas, fermosas ou feas, boas ou malas. É por isto que cada un de nós ten que ser capaz de distinguir que preguntas podemos resolver co método científico e cales non. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache.
Que pregunta se pode resolver co método científico? 1. De que está feita a area? 2. Gústache a mazá? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A resposta correcta é a pregunta 1. De que está feita a area? Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.